Dita campaña quere revitalizar o comercio local, comenzando por estas datas do Entroido e rematando o Día do Pai. Para elo, entre os que merquen estes días no ente comercial, entrarán no sorteo de varios regalos que servirán tamén para obsequiar os papás de toda a vila. Esta vez é a campaña para o Día do Pai, que se chamaría O mellor para papá. Bueno, todos sabemos que hai que colaborar ca plaza, non me canso de dicilo, temos que apoiar esta plaza de Abastos, que é unha pena que morra despois de 90 anos que leva funcionando, e nada, eu simplemente animar a que a xente compre, vai haber un montón de sorteos, a campaña comeza dende hoxe ata o día 18 de marzo, animamos a comprar, hai moitos regalos, a verdade é que dá gusto vir aquí aos sitios, vir aquí á Plaza de Abastos e que haxa esta iniciativa, que haxa este sorteo para toda a xente que aquí asista. E nada, vos paso con Kini que vos explica un pouquiño máis a fondo a campaña. Vamos a dar xa as papeletas para a xente que veña a mercar ao mercado e concluirá o día 18 de marzo a 1 faremos víspera de San Xosé, que este ano, pois, bueno, como ano anterior, vai ser outra vez festivo e esperamos unhas boas ventas como xa foron as anteriores, non? Entonces, pois, isto unido a todo que vamos a empezar tamén con os 15 días de festa no pobo, non? Que vai ser o Entroido, e iso tamén vai a incrementar, pois, que as ventas na plaza, sempre, pois, son as datas moi importantes, o Entroido, e iso unido a este tipo de campañas, creo que en dinamismo a Plaza de Abastos de Carballiño é unha das máis dinámicas de Galicia, non? Entonces, pois, vamos seguir así traballando, vamos seguir facendo iniciativas, diversos actos que vamos a levar a cabo, non? E, bueno, pois, vamos a sortear dúas pulseras deportivas, unha afeitadora Philips, unha radio vintage, un altavoz Bluetooth, unha tablet, 8G máis funda e unha caixa de viño de Pazo e Tizón. Eu creo que son uns agasallos moi fermosos e importantes, non?